Boa tarde, Dende en Marea, tamén recibide as persoas que estades aquí o noso saúdo e o noso agradecemento, porque sabemos que as medidas que foron avances, aínda que insuficientes, no eido da igualdade, o foron pola presión social, pola presión dos movimentos feministas e por xente como a vos. Señora Pierres, non pida perdón por chorar, porque realmente soamente dende empatía se poden facer políticas dignas, dende empatía de entender que cando falamos de leis estamos a falar de persoas como as que estades aquí, como as que están aí fora. Non hai que pedir perdón por iso. E a gravidade da situación que temos en riba coas violencias machistas precisan, claro que sí, unha acción decidida das instituciones. É unha cuestión de democracia, unha cuestión de garantir os dereitos de máis da metade da poboación, e por iso imos apoiar esta proposición non de lei, porque é urxente que se acorten os prazos para que se poñan en marcha estas medidas insuficientes, sí, necesarias tamén. É urxente que se poñan en marcha, e é urxente, tamén foi dito aquí, que se incremente o orzamento, que haxa orzamento detrás destas medidas. Por eso, inda que imos apoiar esta proposición non de lei, tamén entendemos que o feito de que se presente é unha evidencia de que o Pacto de Estado ten eivas, e ten eivas porque non ofrece garantías para o seu cumplimento, e nos entendíamos, e por iso en Marea se abstivo na votación do mesmo, aínda que participou e achegou propostas. Entendíamos que sen garantías e que sen compromiso orzamentario, pois nacía con un Pacto de Estado con falta de apoio do Estado. Parece un contrasentido, pero foi así, pero isto é unha realidade, porque visto que está a piques de rematar o prazo para implementar as medidas, non houbo avances e houbo recortes nas partidas de igualdade nos últimos anos, como recortes houbo en sanidade e dependencia, que, por certo, todos estes recortes afectannos máis as mulleres en xeral, porque seguimos a ocuparnos maioritariamente das tarefas de cuidado. Por iso, nos deixamos claro estas posicións cando votamos no Congreso absténdonos neste Pacto do Estado, pedindo, repito, esas garantías de aplicación tanto a nivel orzamentario como a nivel de control deste propio pacto. Polo tanto, sen orzamentos suficientes non hai Pacto de Estado. Pero, con todo, aínda que eses orzamentos señan insuficientes, parécenos, claro que sí, parécenos fundamental que se avance esa consignación de crédito, porque aínda que non se aprobaran orzamentos para o ano que ven, poderíase aplicar un crédito extraordinario, habilitar un crédito extraordinario para transferir tantos concellos como as comunidades autónomas os fondos para aplicar as medidas deste Pacto de Estado. E aquí queríamos facer dous apuntes. En canto ás medidas que teñen que ver coas obrigas das comunidades autónomas, están sobre todo aquelas que van ao eido educativo. Señora Pierres dixo tamén a importancia da educación dende a infancia para superar estereotipos. Seguramente ela tamén comprende que esa educación incluso hai que estender ao período de xestación, non? Porque sabemos moi ben eso de ui, é unha niña, son máis tranquilas, é un neno, é o machote da casa. Igualdade dende en todo lugar, en todo momento, superación dos estereotipos en todo momento. E en canto aos concellos, isto en canto ás competencias que ten a Xunta, pero en canto aos concellos tamén é fundamental reforzar os servizos sociais comunitarios. Non nos cansaremos de dicilo, son a porta de entrada de todas as situacións sociais. Cun os bons servizos sociais comunitarios, reforzando o papel da educación social en contra da posición de voto que tivo o Partido Popular a respecto dunha proposición de lei que pedía regulamentar máis a profesión de educación social, reforzando ese servizos sociais comunitarios, teríamos moitos máis mecanismos para loitar contra a violencia machista. E o Partido Popular nos últimos anos recortou as competencias dos concellos e os seus fondos. Así non se pode loitar contra a violencia machista nas institucións máis próximas á cidadanía. Por eso apoiamos especialmente este espírito da PNL neste punto. E para rematar, pois nos consideramos que hai que chamar as cousas polo seu nome. Nomear as cousas significa que existan. En este sentido, estamos de acordo en que se amplíe o concepto de violencias machistas, que non é tolerable que unha violación non se considere violencia machista. En este sentido, pedimos ao Partido Popular, non está aquí o señor Vega, pero outro día nun debate na radio, sinalou que as violencias non era cuestión de machismo, que é cuestión de violencia. Pois non, chamémoslle polo nome, é cuestión de machismo, non manalicen, porque falamos de violencia que sufrimos as mulleres polo feito de sermos mulleres. Así que apoiamos a necesidade de concretar compromiso orzamentario e compromiso de cumprimento do pacto. Gracias, señora Vázquez Grau.